A borrasca Cristín deixa dúcias de condutores atrapados esta mañá pola neve que ten en alerta boa parte da metade norte da península e que condiciona o tráfico en case 100 de estradas. Tamén está habendo atrasos nos voos en Baraxas e neva mesmo nos centros de moitas cidades, en Madrid, en Ávila, en Salamanca ou en Cuenca. É difícil tamén andar polas rúas de moitas cidades por mor do vento, sobre todo cando hai que suxeitar o paraugas, porque onde libran da neve están en alerta polos refachos fortes que xa levaron por diante árbores e muros, pola chuvia e por temporal no mar. Que tal? Moi boas tardes. José Luís Ábalos renuncia a súa acta no Congreso. O que fora man dereita de Pedro Sánchez di que dá o paso agora porque o Tribunal Supremo rexeitou o seu recurso para sair da cadea. O certo é que a renuncia de Ábalos fai que o PSOE recupere un escano no Congreso e ese asento é clave para o Goberno cando as votacións son moi axustadas. Ponllo algo máis fácil. A debilidade parlamentaria do Executivo deixou no aire a suba das pensións de febreiro. Máis cousas, o estado dos servizos públicos someteuse a debate hoxe no Parlamento de Galicia. José Ramón Gómez Besteiro pediu destinar máis cartos á sanidade e educación. O presidente Alfonso Rueda defende que son a prioridade no orzamento galego deste 2026. Falamos de sanidade, pero poderíamos falar tamén de vivenda, de dependencia, de servicios sociais, de ensinanza. Esos servicios públicos que o Partido Popular, xunto ao fronte, vampirizan eses servicios. Os servicios públicos funcionan. E funcionan, sabe por qué? Porque nin están dirixidos por corruptos como o señor Ábalos, nin por incapaces, como estamos vendo que o señor Puente, nin por soberbios como o señor Sánchez. Coa voceira do BNG o debate centrouse na sanidade. Ana Pontón fala de colapso e Rueda reprochoulle que evite referirse ao conflito do Ministerio cos médicos. Engadiu que apoia a súa reivindicación dun estatuto laboral propio. Escoite un pouco máis aos profesionais que están nunha situación límite, que está convertendo as urxencias deste país en un lugar onde non teñen capacidade para atender a todo o mundo. Pero non se dá conta que hai centos de médicos en folga e protestando contra un estatuto médico que ten que decidir o Goberno Central. E non estamos dicindo que teñen razón, que non pode entender o seu silencio cobarde contra a actitude do Ministerio de Sanidade. E seguimos sumando incendios en casas este inverno. O último no Concello de Ríos. Deixa un ferido, un mozo que acudiu ao rescate dunha muller centenaria. O incendio afectou tamén as dúas casas do lado. En Galicia estamos tamén pendentes das estradas polos efectos do temporal. A situación non é tan complicada como estes días pasados, pero segue nevando na montaña e no sur de Ourense. De feito, a Garda Civil tivo que auxiliar varios coches e mesmo un autobús. Meteoroloxía adversa e condución non son bons aliados, pero hai veces que non queda outra que coller o coche. A Sarabia parece ter sido a causa de varios accidentes múltiples estes días, así que hoxe queremos saber como adecuar a condución cando nos colle o pedrazo. Contamos yo hoxe aquí neste Telexornal Mediodía. O Celta xa está en Belgrado para xogar mañá contra o Estrela Vermella, un equipo que xa sabe o que é gañar un título europeo. Na expedición vai o recentemente incorporado Fer López, pero aínda hai dúbidas de que poida xogar. Os celestes que xa están clasificados buscan ter opcións a entrar directamente en oitavos. A cita mañá ás 9. Esta tarde temos unha pequena tregua e deixa de chover. Será algo puntual porque pola noite unha nova borrasca vai nos traer chuvia e tamén moito vento. Se o vento forte do sur e engadimos o temporal marítimo que continúa soportando o litoral, temos que falarlles dunha madrugada con toda Galicia en aviso. A sanidade pública someteuse ao control da sesión do Parlamento galego. Ante as preguntas da oposición, Alfonso Rueda non nega os problemas, pero di que os galegos saben que o seu goberno traballa dende a honestidade, non dende a corrupción, como sucede, asegura Rueda, no goberno de Sánchez. Xesús. Ola, que tal? Pois si, Alfonso Rueda recoñeceu nesta sesión de control ata en dúas ocasións que hai problemas na sanidade pública, dixo ante as críticas de socialistas e nacionalistas. Pero os primeiros dilles que non están para dar consellos con ministros corruptos ou incompetentes, en referencia explícita
a Ábalos e Óscar Puente. O BNG reprochalle que lle poña sempre deberes á Xunta, pero que non diga nada da folga dos médicos contra o Ministerio de Sanidade. Chegaba o socialista Gómez Besteiro ao pleno coa intención de botarlle en cara a Alfonso Rueda a súa autocompracencia ao analizar a situación da sanidade pública. A medición da obxectividade de como se prestan os servicios públicos no noso país, algún tan fundamental como é o da sanidade pública, non se miden polos discursos de autocomplacencia co que nos ten acostumados. O presidente da Xunta nega conformismo e recorda que en Galicia hai orzamentos para investir e capacidade para buscar solucións, xusto o contrario do que ten o Goberno central. En Galicia os servicios todo é millorable, por suposto, e queremos milloralo, para iso traballamos, pero os servicios públicos funcionan. E funcionan, sabe por qué? Porque nin están dirixidos por corruptos como o señor Ábalos, nin por incapaces, como estamos vendo que o señor Puente, nin por soberbios como o señor Sánchez. Por eso nos vai bastante millor, señor Besteiro. Ana Pontón puxo foco na saturación en servizos de urxencias en atención primaria. Rueda ve certo agravio porque sempre lle pon deberes a Xunta e nunca ao Goberno de Madrid. Non fai absolutamente nada, crúzase de brazos porque lle parece normal. Sabe a quen non lle parece normal? Non lle parece normal aos centos de persoas que tiveron que estar agardando nos pasillos dos hospitais. Nin unha sola palabra contra o folga dos médicos pola actitude e pola falta de vontade negociadora do Ministerio de Sanidade, que está provocando a suspensión de moitísimos actos médicos. Rueda recordou que cos orzamentos aprobados en Galicia este ano hai 163 novas prazas en atención primaria. E volve a primeira liña política o nome de José Luis Ábalos. O exsecretario de Organización do PSOE con Pedro Sánchez abandona a súa acta no Congreso. A súa renuncia permite que os socialistas recuperen un asento no Congreso dos Deputados, que é moi importante nesas votacións que hai tan axustadas, esas votacións que afronta o Executivo de coalición. María Cheda. Pois Marta de Arriba, golpe de efecto de José Luis Ábalos, que modifica o 100% a aritmética aquí no Congreso dos Deputados. O gran beneficiado o que fora o seu partido, o Partido Socialista, que gana un escano que pasará agora ao seguinte socialista valenciano na lista. E isto que significa? Pois ben, que o bloque de investidura únicamente coa abstención de Junts poderá sacar aquí na Cámara Baixa todas as medidas que considere necesarias en o xudicial. José Luis Ábalos, pois non hai cambios no caso das máscaras, seguirá xulgado polo Tribunal Supremo, pero non así pola peza separada, o non estará forado pasará á Audiencia Nacional e poderá tamén gañar tempo o exministro. Os apoios do Goberno son tan xustos que xa sufriu a primeira derrota do ano con ese decreto ómnibus. Pedro Sánchez tenta atraer os socios concesións, aínda que facer casar todas as pezas dese quebracabezas non é nada doado, María. Sí, Marta, non son pactos moi doados, pero o Executivo de Pedro Sánchez vai avanzando nestas últimas semanas con esas últimas cesións a Bildu, a Esquerra, a Podemos. Agora fala Junts, que lle pide que se traspasen as competencias de inmigración a Cataluña. É unha medida que xa estivo aquí no Congreso dos Deputados. Entre outros, en contra votou Podemos, pero hoxe podería facelo a favor debido a esa última cesión. O Executivo de Pedro Sánchez tenta cadrar así as contas para aprobar uns eventuais presupostos. O Goberno insiste en que levará ao Congreso uns novos presupostos ao largo del primer trimestre deste año. Pero para aprobalos antes debe recompoñer a maioría parlamentaria. Xa leva semanas intentando atraer os socios concesións e tamén protagonismo. Foi Bildu quen nos anunciou a prórroga do chamado escudo social. Un acuerdo de calado. E despois Esquerra explicoulle aos medios o novo modelo de financiamento autonómico que propón Facenda. É un buen acuerdo. Esta mesma semana era Podemos o que anunciaba unha regularización extraordinaria de inmigrantes. Podemos ha conseguido un acuerdo que nin sequera ten que votarse, pero a cambio o Goberno logra desbloquear a demanda do outro socio. Sí, estamos abiertas a negociar. O traspaso das competencias de inmigración a Cataluña que reclama Junts e advirten o seu texto non se toca e cumpren as súas ameazas. De feito, este martes tombaron o decreto ómnibus que inclúe a suba das pensións. Esperemos que se acaben las imposiciones, esperemos que se acabe este chantaje. Ata o PNV, que negocia agora o traspaso da xestión dos aeroportos a Euskadi, critica o Goberno. Estamos
hartos y hartas del trilerismo político. O Executivo estuda agora como emendar esa derrota. Lo que estamos haciendo en este momento es trabajar, analizar los diferentes escenarios. Junts e o PP sinalan o camiño que presente un decreto só coas pensións. Si el Partido Socialista quiere revalorizar las pensiones, lo votamos mañana. Pero polo momento non se albisca unha solución. O fracaso do decreto ómnibus coloca a varios colectivos que quedan sen axudas sen saber que vai pasar. Perder o bono social desenchufará a milleiros de usuarios vulnerables dos descontos na electricidade. En España hai 1.700.000 clientes que reducen as facturas entre un 42 e un 57% menos. Recibiendo el bono ya les cuesta mucho llegar a final de mes y tienen que venir a asociaciones como la nuestra a buscar ayudas en alimentos, en higiene, pues que no saliese ese bono implicaría que tendrían que dedicar pues los pocos recursos que tienen a pues hacerse cargo de las facturas. No ómnibus viaxan tamén descontos para algúns autónomos. Hai profesionais no transporte ou no comercio minoritario que xa non poderían cotizar por módulos. Muchos autónomos que ahora están en ese sistema caen fuera del sistema, tienen que ir a estimación directa, que puede resultar al final en más impuestos y pues ya no merece la pena ser autónomo. E quedan na neveira varias medidas sobre vivenda, impedir os desafiuzamentos de familias vulnerables que non paguen o alugueiro ou o desconto no IRPF para as vivendas baleiras, as que leven sen uso máis de 2 anos. Sempre falamos de valor catastral. Nunha vivenda que ten un valor catastral de 100.000 euros, por exemplo, valor da construción máis valor do solo, do chan, pois estaremos falando de que se un con un, que serían 1.100 euros, pasarían o 2% a un incremento casi do dobre, a 2.000 euros. Tamén quedan no aire axudas verdes, deducións para obras de eficiencia enerxética ou incentivos para mercar coches eléctricos. Xa coñecemos as primeiras axudas para as 210 vítimas dos accidentes ferroviarios de Adamuz e Llélida. Entre falecidos e feridos ascenden a 20 millóns de euros. A previsión é que reciban os cartos nun prazo máximo de 3 meses. As familias dos falecidos van percibir 210.000 euros. O Executivo volveu defender a xestión de Óscar Puente, mentres dende o PP aseguran que non ten capacidade para facer fronte á situación. Dando todas las explicaciones, informando prácticamente a tiempo real, buscando la verdad, pero buscando la verdad fundamentalmente para dar respuesta a quienes más necesitan esa verdad, que son las víctimas. Yo creo que es manifiesta las diferencias a la hora de gestionar una tragedia. Evidentemente, quien ha ignorado la situación de las vías hasta hoy carece de capacidad, de autoridad y de legitimidad para resolver el problema. E o Goberno está a tramitar a primeira petición de indulto pro exfiscal xeral do Estado Álvaro García Ortiz. Solicitaron a 2 cidadáns particulares e o Ministerio de Xustiza comezou cos trámites legais recollendo informes. O primeiro do Tribunal Sentenciador, o Supremo. Tamén teñen que opinar a Fiscalía e a parte agraviada, pero ningún destes informes é vinculante. A decisión final tena o Consello de Ministros. Galicia completa o plan para levar a telefonía móvil aos núcleos rurais. Esta de Leiro, en Ourense, é unha das 68 torres que se instalaron nas 4 provincias para dar servizo a máis de 5.000 veciños de 55 concellos. É un proxecto único en Europa que quere conectar as zonas máis illadas. Nel investíronse case 11 millóns de euros. A Xunta financia as torres, os concellos ceden os terreos e Vodafone pon a rede. Alfonso Rueda di que é unha medida imprescindible para darlle vida ao rural. Hay muchísimos barrios en París, en Londres y en Düsseldorf que les encantaría tener las infraestructuras que tenemos aquí en esta comarca ahora mismo. Isto efectivamente tiña que facer o Goberno de España en todo o territorio nacional, pero se non o fai, hai dúas solucións, que quede sin facer ou que alguén se ocupe. Esa igualdade que falamos sempre empeza por este tipo de servicios. Atención se son dos que se moven en patinete eléctrico porque a partir de agora están obrigados a incluir eses vehículos no rexistro da DXT e ademais deben contratar un seguro de responsabilidade civil. Mariola.
Si, un rexistro que poderá facerse directamente a través da páxina web da Dirección Xeral de Tráfico dunha xestoría administrativa ou ben no lugar no que se adquire o patinete eléctrico. Ademais, emitirase unha etiqueta identificativa que haberá que colocar nun lugar visible do vehículo. Será necesario tamén contar cun seguro de responsabilidade civil. E ollo, porque de non cumplimentar todos estes trámites poden enfrontarse a multas que chegarán aos 800 euros. Circular pola vía cun vehículo de mobilidade persoal ten novas obrigas para os usuarios. Primeiro hai que registralo, hai que entrar cando este habilitada a páxina da DST, entrar, pagar unhas tasas que creo que van a ser unos 8 euros. É o que marca a modificación da Lei de Circulación de Vehículos a Motor que o Goberno aproba cun mes de atraso. O usuario obterá de tráfico unha etiqueta identificativa. Irás ou ben, non sei, a correos ou algún outro tipo de establecimiento que nos poda facer unha pegatina, tipo como os dos coches da categoría de emisiones, unha cosa así parecida. Os propietarios dos patinetes terán que contratar un seguro de responsabilidade civil que se fará cargo de indemnizar as vítimas en caso de accidentes. Un vehículo destos, un seguro, en media pode costar 40 euros. Na actualidade existen en España alrededor de 4 millóns de vehículos de mobilidade persoal. As novas exixencias están repercutindo nun descenso das vendas. O cliente non vai a comprar un patinete se non sabe se esse patinete vai ou non, aunque este homologado, queda na dúda, ten muitas dúdas. E despois, todos os patinetes que estão para trás, que vamos facer com eles? Novas obrigas que levan aparelladas sancións no caso de incumprimento. Circular sen seguro suporá unha multa que pode alcanzar os 800 euros. A páxina de sucesos abrímola no concello ourensán de Ríos. Alí un incendio moi voraz calcinaba esta mañá unha vivenda e ameazaba outras 2 casas. Un mozo quedou ferido ao rescatar unha muller centenaria. Cristina. Ao longo da mañá, varias unidades dos bombeiros seguiron traballando aquí no lugar de San Cristobo, concello de Ríos. O lume iniciouse ao redor das 8 da mañá. A dona da vivenda enterouse polos veciños que avisaron de que saía fume, pero cando chegaron os bombeiros xa non puideron facer nada. As lapas estendéronse rapidamente e calcinaron por completo esta vivenda. Pablo foi o primeiro en detectar o lume. Leva as mans vendadas porque se cortou ao rachar unha ventá para rescatar a muller centenaria que vive na casa lindeira. Eu corteime na do armado porque ao entrar aí por a porta quedaron os cristales e corteime algo, pero nada. O fundamental é que non lle posou nada a ela. O lume arrasou coa vivenda por completo, desde o tellado ata o chan non se salvou nada. Ardeu a parte de arriba, ardeu a parte de abaixo, aí non quedou nada. Todo perdido. Nun minuto pérdese todo. Afortunadamente, a parella que ten a casa alugada non estaba aquí. A raíz dun accidente, mudaranse temporalmente a Verín e só veñen de fin de semana. O fin de semana estivemos aquí, normal e corriente todo, marchamos, deixamos todo desenchufado, como sempre. Chamaronos esta mañá que había pasado isto. Mentres a neve caía, os bombeiros de Verín, Gas da Gudiña e Protección Civil seguiron traballando no lugar, arrefriando os restos queimados para evitar reactivacións. Na Coruña, os veciños de Novo Mesoiro decidiron organizar quendas nocturnas co obxectivo de vixiar os garaxes despois de varias noites sufrindo roubos nos seus coches. Curiosamente, os amigos do alleo non van ao show, buscan algo concreto. E a imaxe repetida coa que están amencendo no Novo Mesoiro, un barrio da Coruña xeralmente tranquilo. Llevan varias noches entrando en el parking y, bueno, de hecho han roto la puerta del parking. Están entrando a roubar nos coches, rompen os cristales. O modus operandi repítese e o que lles interesa casualmente tamén. Rouban prácticamente as balizas. No meu caso, tiño unha caixa de ferramenta e non a levaron. Solo levaron a baliza. E non é o problema da baliza, que son 30 euros, o problema é que rompen o cristal, e quero seguro, facer a denuncia. Y yo bajo todos los días a mirar porque tengo una furgoneta de empresa con herramientas y demás, pero bueno, he tenido la suerte de que no han roto la luna ni nada. Dicen que están robando las balizas. Supongo, no sé si por un tema de datos o porque las revenden. Supónse que para revender, porque de feito estánse dando furtos similares noutras zonas da cidade. Non é algo específico do noso barrio, é algo específico da Coruña. Tamén entran nunha calle que o sepa pola zona dos Mallos, que nunha noite non sei se entraron en 6 coches, pero elevan a baliza. Unha zona tan tranquila que aburre, pero no, de vez en cando suceden estas tonterías.
Tontería sempre non é un caso, nin dous nin tres van aí. Na rúa Illas Cíes entraron en varios portais seguidos un detrás do outro. Mesmo hai vítimas reincidentes. Penso que a primeira vez que entraron, pois, igual roubaron, bueno, saíuses ben a faena, volveron a repetir nunha semana 4 veces no mismo coche. Ao final se che planteas, pode deixar o coche aberto, bueno, deixar vacío, e que entren e que fagan o que queiran. Fartos da situación e para compensar a escasa presenza policial, os veciños tomaron cartas no asunto. Están realizando guardias entre los vecinos, están haciendo por turnos, creo que están participando hasta 15 vecinos, creo, ponen de acuerdo para hacer guardias, para mirar y vigilar que no entren, porque llevan varias noches, o sea, están siendo, yo creo que llevan largo una semana. De algo debeu valer, porque ao menos esta noite non houve sustos, polo menos que se soubera. 4 persoas quedaron feridas, unha delas grave, ao derrubarse unha casa en Lleida. A vivenda de 3 andares caeu por completo. Houbo que rescatar os feridos de entre os cascallos. Ao parecer na vivenda estaban facendo obras. Agora investígase se esas obras tiveron algo que ver co colapso do edificio. Aínda non nos recuperamos do paso de Joseph, chega Cristín, a nova borrasca de alto impacto que barre toda España e que nos deixa o mapa da península completamente cheo de avisos. Prácticamente todo o estado ten un aviso amarelo, laranxa ou incluso unha zona pequeniña en vermello por vento, chuvia, temporal no mar ou neve. Unha neve que está complicando a situación en moitas estradas. Unhas 160 víronse afectadas esta mañá, 27 son da rede principal de estradas. En Madrid houbo que cortar a AP6 en dirección a Galicia. A neve chegou ao centro de Madrid. A moitos lembrolles por momentos a borrasca Filomena que en 2021 colapsou a cidade. Agora quedou lonxe daquilo, pero o que trouxo esta nova borrasca, Cristín, foi o caos a boa parte das estradas da comunidade madrileña, sobre todo nas da Serra, pero tamén na AP6, unha das vías máis transitadas a primeira hora da mañá. Un camión atravesado á altura do quilómetro 33 provocou as primeiras retencións. Despois, a DXT viuse obrigada a cortar o tráfico en ambos sentidos entre a saída de Madrid e o túnel de Guadarrama. A media mañá, a restricción á circulación xa só afectaba en sentido saída. Parece que avanzamos. O Concello de Madrid activaba a fase de emerxencia no aeroporto. A ENA pechaba unha pista por xeo. Da neve non se libraron outros puntos da xeografía española. En Castela-A Mancha, as máquinas quitaneves tiveron que intervir no porto de Cabrejas, preto de Cuenca. Desgracia, nos toca estar ahora poniendo las cadenas. Estas son imaxes de Valladolid a primeira hora. E na provincia de Zamora, a Garda Civil tivo que embolsar camións para evitar os perigos da neve en varias autoestradas da rede principal. Ademais da neve, Cristín trae consigo máis chuvia e moito vento e iso causa problemas sobre todo en Extremadura e en Andalucía. A Junta de Extremadura suspendeu a actividade lectiva este mércores e activou o sistema SALERT en varias zonas da comunidade debido ao risco extremo por vento, chuvia e neve. Destaca o aviso vermello en parte da provincia de Cáceres pola intensidade dos refachos que esta mañá acadaron valores máximos de ata 150 km por hora. Emerxencias tivo que atender numerosas incidencias por desprendementos ou caídas de árbores e mantivo a vixilancia sobre o caudal de 6 ríos que están en risco de desbordamento. Cristín complicou a xornada tamén en Andalucía. O temporal mantén toda a comunidade en aviso laranxa e sobe ata vermello en 2 comarcas de Almería polos fortes refachos de vento que están provocando sobre todo a caída de árbores. Unha muller resultou ferida por isto en Sevilla e rexistráronse danos en vehículos en moitas localidades. O municipio de Estepa sufriu un corte total do servizo eléctrico e outros 77 concellos suspenderon as clases. Nalgúnas zonas de Cádiz realizáronse desaloxos preventivos pola forte crecida dos ríos. O tráfico dos transbordadores do Estreito está pechado polo temporal marítimo e a Autoridade Portuaria de Alxeciras non permite o acceso de máis camións ao porto porque as áreas de estacionamento xa están cheas. Aquí en Galicia a neve complicou unha xornada máis a circulación na provincia de Ourense. Bea.
Si unha capa de máis de 10 centímetros cubía esta mañá localidades como esta na que nos atopamos no concello da Gudiña. A neve coallou a primeira hora por riba dos 700-800 metros, complicando a circulación na A52 entre Verín e o límite con Zamora, tamén na Nacional 525, aínda que os maiores problemas atopáronse na rede viaria secundaria. Acceder a determinadas aldeas era moi complexo, por iso en concellos como da Mezquita suspendeuse o transporte escolar. Con esta intensa nevarada espertaba esta mañá a zona da Mezquita. Y pasa la noche aquí y ahora a las 11 tengo que arrancar. A ver lo que nos encontramos. De momento no está, el padronel y la canda no están cortados. As nevaradas obrigaron a extremar a precaución hora de circular pola autovía de Rías Baixas en varios treitos, dende a zona de Monterrey ata o límite con Zamora. Os vehículos pesados tiñan prohibido adiantar, pero as maiores complicacións estiveron na rede secundaria. Estas imaxes corresponden ao rescate por parte da Garda Civil de Tráfico de varios vehículos que quedaron atrapados na estrada que une Vilar de Bosco a fronteira portuguesa, entre eles un microbús que ia sen pasaxeiros. Coa luz do día, acceder a varias aldeas na zona de montaña complicábase. Limpamos os camiños dentro de 2 ou 3 aldeas. Agora mesmo unha das cuchillas está levando a médico e a enfermeiro a un paciente a Santigoso e seguimos nesta labor limpando para que non unha aldea quede incomunicada. Aquí suspendeuse o transporte escolar. Suspendeuse onte a mañá, xa chamaron que había que ir a buscalos a hora de comer, que comían e viñan, por lo menos nesta zona da Mezquita. E a hoxe xa avisaron pola mañá que non había transporte escolar. Vou quitando aquí, andaron quitando neve aquí o meu pai co tractor, o coche meu é baixiño, non é un todoterreno. Entón iba a intentar salir, pero nada. Non me acordaba de ver tanta neve así tan seguido. De viscar un poquinho, sí, pero tanta como este ano, non. Nevaradas que volverán ás zonas de montaña o vindeiro venres. Así está o tráfico desta hora en 2 das principais vías de entrada e saída de Galicia na A52. Esta imaxe na Gudiña, a calzada está completamente limpa, circúlase sen problema, pero segue nevando por momentos, así que moitísima precaución. Situación moi parecida nesta outra cámara da DXT, é a situada en Pedrafita. A calzada está totalmente limpa, transitable, circúlase, pero xa ven que a neve está nas beiras da mesma. Isto é o que vemos dende as cámaras da DXT, pero estamos en directo tamén a pé de estrada. Ao longo da mañá foron establecendo distintas limitacións pro paso de camións. Demetrio. Si, esta volveu ser unha mañá complicada, especialmente para os camións. Nesta 6 agora mesmo xa está aberto ao tráfico completamente, pero si tivo nalgúns momentos ao longo, como dicíamos, desta mañá, cortase o tráfico para os vehículos pesados que tiveron que agardar, desviados pola Garda Civil, a que se restablecera despois dunha neverada intensa que caía ao longo destas últimas horas. Xa restablecido, agora sí se circula con normalidade, se pide precaución, xa que agora mesmo, como dicíamos, non neva, pero acaba de facelo ata apenas uns minutos e a situación, como de momento, mantense aínda complicada. Eso sí, a 6 aberta xa completamente o tráfico. Tamén a Sarabia complica o tráfico e está ademais detrás de moitos accidentes dos últimos días. De feito, é un dos fenómenos máis perigosos nas estradas e é moi importante saber reaccionar se nos colle ao volante. Nuria. Sí, Marta, e é que a Sarabia é un meteoro moi impredecible que nos pode coller circulando. Se iso acontece, que deben facer os expertos? Din que o mellor é deter a marcha se pode, se o poden facer en condicións de seguridade e buscar un abrigo. Se iso non o poden facer, é importante reducir a velocidade, circular o máis a modo posible e ademais aumentar a distancia de seguridade co resto de condutores para evitar ter que dar un freazo. É importante tamén facerse ver. Temos que levar as luces postas, iso sí, as luces curtas, non as longas, porque cando cae esa Sarabia, ese pedrazo, a estrada convértese nunha pista de xeo e podemos deslumbrar os condutores que veñen de frente. Cando cae Sarabia, a estrada convértese nunha pista de xeo, polo que os pneumáticos perden adherencia. Manter o control do vehículo require destreza e ter interiorizadas as maniobras que nos permiten reaccionar con tempo dabondo para evitar un accidente. Reducir la velocidad y usar, no dar volantazos agresivos. Todo tiene que ser muy suave, también no abusar, sobre todo cuando es granizo, no abusar de los frenos, usar marchas más cortas para que el freno motor sea el que detenga el vehículo. A Sarabia é un dos fenómenos atmosféricos máis perigosos, sobre todo porque é inesperada.
Por eso el estado de conservación de los neumáticos y de otros elementos del vehículo como frenos o limpiaparabrisas son importantes, sobre todo cuando la climatología se vuelve moi adversa. A postura ante o volante tamén é determinante, porque reaccionar ou non a tempo pode ser cuestión de segundos. Esos segundos de tener las dos manos en el volante o que una mano tarde ese tiempo en coger el volante pueden ser vitales. O pedrazo representa un reto ata para os condutores xa experimentados. Diminúe drásticamente a visibilidade, provoca un ruido enxordecedor e xera moito estrés. Se as circunstancias o permiten, o mellor é abeirar o coche deixando accesas as luces de cruce. É importante alertar da nosa presenza sen cegar outros condutores e, sobre todo, non saír do coche. E a situación nos ríos mellora bastante despois dun día moi complicado. Na demarcación do Miño-Sil, arestora non temos ningún río en nivel vermello, pero chegou a haber ata 8, entre eles o Miño. Houbo anegamentos en vías, en zonas recreativas e mesmo nas casas. O Miño chegou a baixar a 1.600 metros cúbicos por segundo, anegando as termas de Ourense e os camiños ás beiras do río. Foi necesario abrir a presa de Velle para aliviar. Miño vai por fora do cauce, cando tal, bueno, xa hai trayectos aí que están cortados do paseo alrededor do Miño. Ha crecido bastante, tanto que hay unos grafitis que se notan en el puente Milenio, que ya los tapó. Porque reborda todo. Hay que andar con cuidado, sobre todo os que andan moito polas beiras, eso, pois, sempre con cuidado. E é que choveu moito na demarcación Miño-Sil, 180 litros por metro cadrado acumuláronse na cunca do Caldo. Ata 8 ríos estiveron en nivel vermello de alerta, hoxe a situación mellorou bastante. Van a seguir los cauces llevando un caudal importante, aunque lleguen a bajar por debajo de los niveles amarillos, pero por eso hay que tener mucha precaución a la hora de acercarse a los pasos fluviales y seguir las indicaciones de las autoridades de protección civil y autoridades locales para que no se produzcan daños a las personas principalmente. O máis complicado viviuse co río Avia, hoxe a ponte da Quinza xa non está cortada e a auga do Arnoia anegou o balneario de Baños de Molgas e hotel. Arestora xa baixou o caudal. Estamos bastante habituados a estas crecidas, eu que xa teño unha edad recordo moitas. É moito máis grandes, pero bueno, esta tamén xa foi boa. A neve que había arriba, ahora choveulle, baixou baixa toda a agua para baixo. Inundado todo. Me imagino que isto... Non sei onde vamos ir a parar. Unha pequena tregua, pero vixiantes, porque vai seguir chovendo nos próximos 10 días. Nas Rías Baixas afundiuse unha parte do paseo de Silgar en Sanxenxo. O paso da última borrasca deixou rastros visibles no paseo marítimo da praia de Silgar, no concello pontevedrés de Sanxenxo. O pavimento cedeu nun dos extremos e para evitar accidentes colocáronse valos para impedir o acceso á zona danada. Limitouse o acceso pola rúa, a zona de estacionamento habilitouse como ver a rúa cos valados para que a xente poida transitar con seguridade e ninguén se poida chegar ao borde do balaustre. Neste mesmo concello, os fortes refachos de vento levantaron parte do tellado do cuartel da Garda Civil. Sen saír da comarca dos Salnés, o temporal deixa tamén incidencias en Ribadumia polo desbordamento do río. Varias pistas locais permanecen cortadas e a auga cobre aínda parte dos terreos do club náutico local. A agua chegaba aquí onde está a alcantarilla, onde está este coche gris, hasta a altura de aquí. Debía estar subindo a marea, supoño. Depois, hacia a mediodía, empezou a baixar un pouco, pero pouco, Na comarca luguesa da Terrachá, o río Ladra botouse por fora o seu paso polo concello de Begonte, anegando a zona da Ribeira. Temos boa suerte, por sorte, de alguma maneira, porque non hai desfeita, digamos. O chegou aí, pero sin máis. Con moita auga baixa tamén o río Miño o seu paso pola capital luguesa e as súas augas anegaron as pistas deportivas e a piscina exterior do club fluvial. Un clásico tamén no inverno. Terra dentro, o tempo danos unha tregua hoxe en Galicia, pero no mar temos unha xornada máis de temporal e de frota amarrada, Reyes. Sí, continúa o aviso laranxa en todo o litoral galego por mar de fondo con ondas de 5 a 7 metros de altura. A media mañá, por exemplo, na estaca de Bares, a media das ondas máis elevadas superaba xa os 7 metros de altura. Unha situación moi complicada no mar que mantén unha xornada máis a frota amarrada a Porto e que se vai prolongar polo menos ata a medianoite do sábado, hoxe con especial incidencia. Arrastrámola prácticamente dende que empezamos o ano e notase xa nas prazas de abastos onde hai moito menos peixe do habitual. Pouca variedade e a pouca que hai moi cara. Ao haber menos cantidade tamén ten que ir un pouquiño máis caro. Depois se van a pescar igual temos que pagalo.
Son días en que non hai que coller número nas peixerías das prazas. Días de certo desánimo e de resignación sen perder o humor. Levamos unha semana, agora dicen que hasta a mitad da outra, entón que? Pois vacaciones. Bromas aparte, todo o mundo entende que os barcos estean na súa maioría amarrados nos peiraos. Con este tempo no medio do mar, ten que ser terrible. A ver, yo tampoco me querría ver en el mar. Hai quen cree que nos falta memoria. Son os inviernos de sempre de xaneiro, que estábamos acostumbrados a California, é mentira, non hai California, é Galicia. De inverno é así, o que pasa que como este ano non recordo, porque ven un tras outro, un tras outro. Pero, por sorte, en Galicia temos alternativas para non pasar fame. Pois se non se pode comer peixe, xa sabedes, vengo cocido agora para o entroido, non hai máis. Pois despois de varias xornadas de chuvia intensa, de neve nas serras, de vento no mar, empeza a estenderse esa sensación de que o inverno está sendo peor, como aos invernos de antes, din algúns. O certo é que, de momento, os datos non amparan esa percepción. Estes fenómenos, quizáis algo máis intensos do que nos gustaría, están dentro da normalidade. Sí, parece que sí. Vamos a brillar así. Agradeces un pouco de sol. Unha raiola de sol deixa hoxe algo de brillo nos ollos de moitos galegos xa cansos de encadear borrascas, pero unha cousa é a percepción subxectiva. É raro en Galicia que salga el sol. E cousa moi distinta é a realidade dos datos. Falamos con Joel de Meteo Galicia, vemos circular o vento e vemos tamén que dos 21 nomes propostos para as borrascas de impacto deste inverno, 4, levamos 11. Xa imos na letra K e, por exemplo, o ano pasado chegou a letra O en maio. O que sucede este inverno é que hai dúas borrascas, Chander e Joseph, que producen o efecto Fujillara. Succiona unha a outra e o pequeno acaba interaccionando co máis grande e acaba formando nunha única borrasca. É como un baile. Eres la fuerza del viento imparable, arrasas todos mis estanques. Un baile máis propio de zonas tropicais, pero que se dá tamén en latitudes medias, con chuvia, vento e neve en cotas baixas como o pasado venres. Os rexistros non son tan excepcionais. Pois, por exemplo, en Abadín, en Labrada, o 13 de nove de 2009 acumulouse 214 litros nun día, por tanto non é nada extraordinario que pasou nuns. Por exemplo, en Foneo de Montes, 203 o 3 de outubro de 2010. Así que aproveitar a raiola porque aínda haberá que seguir tachando borrascas. Pois en Portugal as consecuencias de Christine, desa borrasca, están sendo tráxicas. Morreron 2 persoas e o temporal tamén deixou un regueiro de incidencias, Brais. Si, o peor xa pasou, pero esta madrugada foi de pánico no centro do país. Un home morreu en Lisboa cando unha árbore caiu sobre o seu automóvil e outro en Leiría, a causa tamén da caída dunha estrutura metálica. Os danos materiais son amplos, con máis dun milleiro de incidencias en todo Portugal continental. En Leiría, as autoridades describiron a situación como moi grave. Mobiliario urbán, infraestructuras e estacións de enerxía e combustibles quedaron inutilizados. Na rexión centro, decenas de concellos quedaron sen luz, o que esta mañá afectaban a 1 millón de fogares, agora aínda son uns 500.000. E a distribuidora de electricidade pediu axuda á súa homóloga española para restablecer o suministro. As escolas pecharon e moitos concellos e dúcias de estradas seguen afectadas. Moitas liñas de ferrocarril tampouco funcionan, sobre todo no norte de Portugal. Esta é a quinta depresión do mes e deixa ventos de 200 km por hora, neve, chuvias e ondas de ata 14 metros con grandes riscos de inundacións. No norte de Europa están notando tamén estes temporais. Na Bretaña francesa están en alerta laranxa por enchentes. Fíxense nas imaxes, os caudais fluviais están en máximos e a auga mantén cortadas algunhas estradas. E hai preocupación máxima nesta localidade de Sicilia, en Italia. A auga dos temporais abriu unha fenda enorme que xa provocou que se desplomaran varias casas. Os bombeiros evacuaron máis de 1.500 veciños que apenas tiveron uns minutos para poder recoller algunhas cousas antes de abandonar os seus fogares definitivamente.
A banca gañou algo máis de 900 millóns o ano pasado e un 25% menos que en 2024 porque daquela tivera uns ingresos extraordinarios pola integración cun banco portugués. Na entidade din estar moi satisfeitos coas cifras. Destacan a rendibilidade e o crecemento do negocio coa captación de 160.000 novos clientes entre España e tamén Portugal. E a capela do Palacio Real loce máis ca nunca. Estrea iluminación co selo da compañía eléctrica Iberdrola. O novo sistema de luz LED reduce o consumo enerxético en máis dun 90% e mellora a visita a un espazo emblemático do noso patrimonio. De aí a importancia desa renovación máis aló do que signifique para o ollo humano, a importancia está na redución do consumo enerxético. Coincidindo co seu 125 aniversario, Iberdrola vai iluminar outros monumentos en toda España ao longo deste ano. 380.000 galegos están en risco de pobreza e o 27% non pode afrontar gastos imprevistos. Son algúns dos datos do último informe de Cáritas, con datos de 2024, en que alertan de que nin sequera o aumento do emprego en Galicia garante a integración social. Una notable recuperación del empleo no es incompatible con el crecimiento de la precariedad social y mantenimiento de la exclusión severa. El estancamiento de los salarios en términos reales, el precio de la vivienda y la precariedad laboral hacen que trabajar ya no garantice la inclusión social. Un dato que nos preocupa, a incidencia do cancro segue aumentando. A Sociedade Española de Oncoloxía calcula que este ano se van diagnosticar 300.000 casos novos, un 2% máis que moito, sobre todo de colon e recto, mama e pulmón. E preocupa ademais a afectación que ten en xente nova, porque 8.000 deses novos diagnósticos serán en pacientes de menos de 39 anos. O estudo achaca este aumento aos hábitos de vida e ao avellentamento da poboación, pero tamén a que cada vez se detecta a doenza en fases máis iniciais, isto é algo positivo. Dá ademais un dato esperanzador, a supervivencia duplicouse nos últimos 40 anos. O Servizo de Saúde do País Vasco vai volver vacinar os 253 bebés aos que se lles administraran vacinas caducadas. Tratábase dun lote da vacina hexavalente, que é a que se administra para previr, por exemplo, a difteria, o tétano ou a hepatite B. Os responsables de saúde din que non ten ningún efecto adverso. Aseguran que todos os casos están identificados e que xa contactaron coas familias. Están afectados bebés de case todo o territorio vasco. Hoxe na Galega, despois do Land Rover, estrease O amor está en Galicia, un programa de citas ás cegas presentado por Paco Lodeiro e Laura Boado. Os dous van facer que o amor chegue a todos os recunchos. Queres saber se é verdade iso que din de que o amor está en Galicia? Ven descubrilo con Paco Lodeiro. Porque amor move todo. E Laura Boado. É que o amor, Paco, move montañas. Porque ambos percorrerán Galicia na súa Cupi Furgo e coa súa cabina dos amores. Eras ti unha afortunada no amor? Sí. Yo no. Y somos un 50-50. Dos sí, dos no. Estes dous cupidos xuntarán as parellas máis prometedoras. Todas as mulleres sodes malas e tóxicas, menos a miña nai e a miña filla. Eu tamén teña base de que todos os homens son infieles, pero... A ver se, como di Paco, o amor prende. Creo que van facer match. A min gustame máis dicir que van prender, porque prender ten a connotación de que xurde, non? E que logo haberá que cuidalo. Esta noite non perdas a cita máis romántica do ano. Non perdas a estrea de O amor está en Galicia. Xa sei que notaron pois nas últimas horas como escampavo remitían as precipitacións, non se acostumen demasiado porque de novo pola noite volve repuntar a chuvia. Non temos aínda data de finalización, son imaxes da Guarda do temporal marítimo que nos acompaña nas últimas xornadas e que vai seguir os próximos días, hoxe con aviso de nivel laranxa con moito mar de fondo. Fíxense os grosores xa certamente importantes que temos hoxe no Cebreiro. Xa se desactivou o aviso por neve ao mediodía, pero ollo que de novo o venres volveremos falar de nevaradas e tamén
de avisos na montaña. Fíxense a previsión para as próximas horas, con ese aviso de nivel laranxa, é o único que temos no litoral, e con precipitacións cativeiras dispersas, sobre todo en puntos da costa de Pontevedra, onde son algo máis frecuentes, e aínda que sexa de forma esporádica, pode caer algunha folerpa nas zonas de montaña, sobre todo nas zonas altas. Temperaturas están en tímido descenso, por debaixo dos 15 graus, e pendente xa de novo da chuvia que chegará nas últimas horas, que vai deixar unha próxima madrugada con moita auga e con moito vento. O titular é que toda Galicia vai estar en aviso por mor dos refachos de vento, polo tanto, precaución. A que está ben contenta como un cuco con este tempo é esta alondra que captaron dende un restaurante de Castro de Rei, na Terra Chá. Xa a viran andar polo río Azúmara outras veces a ela e a toda a súa familia, pero son moi tímidas, non é moi doado pillalas. A esta xa lle teñen nome, chámana Miller, e gravarona pescando unha troita, como as que serven no restaurante, e ademais dando boa conta dela. Ben distinto é o manxar que sacan do fondo da auga en Chile. O viño que teñen madurando en adegas submarinas ata 20 metros de profundidade, din que a presión e a escuridade ofrecen condicións excepcionais e os turistas mergulladores que queiren comprobalo poden pescar eles mesmos esas botellas. Con esas imaxes pechamos este Telexornal Mediodía. Ata mañá. Es el químico, que tienen un desarrollo calcario.